Aquí chegaron Chicho e Cibrán, parella singular igual que gato can. Eu poño o atún e Chicho pon o pan e creamos unha bomba ao estilo talibán. Aquí chegaron Chicho e Cibrán, van sexys e mallas igual que Superman. Quero ter unha frase famosa como Cibrán e Chicho, Boyanka Costova, benvidos á Biblioteca Ágora e grazas por acompañarnos en O Falar non ten cancelo. A primeira pregunta é inquedanza persoal, isto temos que sabelo, que é Boyanka Costova, atleta de Real Boyanka, sabe que existides? Sabe, sí. Por favor, contádeme. Pois hai 2 ou 3 anos, máis ou menos, contactounos un señor búlgaro que se chama Ivailo Haralampiev. Un saludo desde aquí para él. Dá para grupo o nome tamén. Sí, tamén, sí, ao final colles calquer nome búlgaro e eu creo que desa zona indoeuropea podes facer un grupo con calquera. E bueno, era un periodista de un periódico de ali que como país, pero búlgaro tal, e fíxonos unha entrevista porque, bueno, chegou hasta nós e pues, tamén el dixo pues esto que é e por que está sucedendo aquí, necesito saber máis cousas. Nos fixo a entrevista se publicou e tal, e ao cabo de un par de meses contactou con nós, chegounos un mail da Federación de Azerbaiyán, porque Boyanka Costova está nacionalizada. O sea, compite por Azerbaiyán, en la que é búlgara ela. Vale. Exactamente. E nos chegou un mail da Federación dicíndonos que pues, leeran a entrevista e que si querían que nos podían poñer en contacto con Boyanka Costova para facer un meeting aí, un conocimiento. Sí, sucedeu isto? Non sucedeu porque, claro, logo despois empezamos a investigar un pouco a sociocultura de Azerbaiyán. Sí. E a de Armenia. E a de Armenia, vale, claro. xa. E entón descubrimos que, claro, que igual nos estábamos metendo porque todo isto, hasta donde nos entendimos, quería ser englobado dentro dun rollo un pouco institucional. Ah, claro. Vale, entendo. Sí. Claro, nos non queríamos formar parte, non queríamos que salir diante de un símbolo... No, e ao final, joder, eso sí que sería unha politización super heavy e isto non é, sabes? Entón, pois nós imos como... Somos músicos e nos da igual todo, pois nós participamos hasta que tal e cando non... Prescindible, moi ben. Claro, agora, había que cerrar o círculo, se pechaba, se Boyanka Costova tivera, por exemplo, 2 nenos, e os chamaría Cibrán e Chicho. Sería un perfecto, eso sería así, espectacular, verdad? Sería espectacular. E que os fillos montaran un grupo que se chama Cibrán e Cibrán. Eso sí que sería... Eso sería espectacular. Bueno, pues nada, correo, esta semana correo. Igual mellor Manuel González, porque non sei se te acuerdas que Ivailo nos dixera que Boyanka Costova era como se te chamas María Pérez. Sí, é común. Sí, ultra común. Super común. Bueno, pues nada, para nós é exótico, que é o importante. Sí, eso está claro. Bueno, sigo, continuamos. Se puidese desentrar na historia dun libro, cal sería? Na historia dun libro? A ver, a mí me gustan moitos cómics, entonces probablemente en algún cómic, alguna historia de, pues non sé, non sabría ahora mismo exactamente decirche cuál, pero... Que tipo de cómic lees? Americano? Pues principalmente, sí, en plan, logo, pues, o que me vaya caendo, ahora xusto estaba dicindo a Chicho que hai pouco publicaron un que se chama Historia de la Revolución Rusa, en cómic, e xa es moi a pillar segurísimo. Pero logo, eu que sei, ao mellor en un mundo así turbio, rollo tipo Watchmen ou cosas así, en plan, entraría perfectamente. Buah, pois eu un hobbit da comarca, chaval. Aí sería unha pasada tamén. Con la mejor yerba de Brandigao. De Grandirrel e dando paseos por ali, a vivir, sabes? Claro, pero tú serías un hobbit tranquis, non? Claro, un hobbit dos de que van pasear as ovellas. Dos que non se enteran que Sauron existe. Sí. Claro, efectivamente. Bueno, aparte Hobbiton é un lugar moi tranquilo para vivir, sería perfecto. Sí, sí. Joder, cero riesgos tú, Claro, joder, no, vou meter no mundo ese que diste para levar paus por todos os lados. Está ben.
Con que personaxe da literatura tomaríades un colacao? Con todo o que implica. Con todo o que implica. Eu sei que o colacao ten peso para vos. Joder, que Todo o que supón un colacao. claro, que agora xa abren a veda do Señor dos Anillos. A ver, Non, o sea, non podo seguir por aí, non? a ver, Home, podría ser. Miguel, Eu un con hobby Gandalf que me sinta tomaría mal. un É que estaba pensando en tranquilísimamente, tío. Gandalf, Claro, en plan, eu creo que Gandalf Gandalf... molaba, sí, Gandalf é vale. un risas porque seguro que che pode contar historias a piñón. E tamén ten a mellor llave. no! Ou empeza a facer trucos. Ou co outro mago, pero o que... Con Saruman. No, coño, o da peli do Hobbit, o que vive no medio do monte. Ah, como se chama? Rasmas, non sei que. Sí, Non recordo o nome. Sí que ese é visto. o mago marrón, en plan... Sí, o que está trondo. Sí. Como se vive con paxaros. Que es Rágatas Ese, ou algo pois eu así. con en ese. plan. Perfecto. E ti? Eu xa dixen con Gandalf, pero igual con Voldemort tamén eran risas. Tomarse un Era un colacao. fijo. Que te cuento un pouco como caeu hacia os infiernos da locura. E pregunto agora, e con que Espera, personaxe? quero cambiar con Bukowski, me gusta máis Bukowski. Pero que era o personaxe, non o autor. Bueno, pero él escribía sobre sí mismo. Váleme, perfecto, sí, convencida quedo, con Bukowski, maravilloso. Non sei se lle mola o colacao, estou, Bueno, pero él iría podía con tomar unhas claro, gotiñas. un whisky, un apañado destes. Con cereales. Un Baileys. E agora tamén pregunta seria, con que personaxe faríades match? Uf, eso é moi complicado, verdad? Ah, no, joa, cal era que me gustaba a mí dos Señor dos Anillos? Los Señores dos Anillos. A que vivía, a que era Unha élfica, sí. pero... A que tiña o anillo? A que te Non me gusta a ti? acordo xa. No, espera, déxame pensar con quen faría match de personaje literario. Con Anastasia, probablemente. Con Anastasia? Sí. Por? Un alma perdida. Tío. E tú, que pasa, te consideras un alma perdida, tú? Claro. No, pero eu que sei, hai un enemigo en común que é Rasputín, tío, sabes? Eu que sei. Hai amor, hai guerra, sabes? Non sei, joder, tío, enfrentarse a Rasputín ao mesmo tempo que vives unha aventura, tío. Sí, sería unha Ten que ser relación ultra épico, tío. Seguramente. a hostia, sí. Sí. Veña, eu Anastasia. Está ben. A mí ahora non se me ocurre nada, déxame pensar e Logo contesto despois. recuperamos, non pasa nada. A seguinte, imaginade que só podedes salvar un libro da extinción. Cargámonos todos os libros do universo. Quedades con un. Con cal? Tedes algunha predilección ou un libro ultra favorito? Eu non o diría por favorito, igual intentaría pensar por eficiente, Por ¿no? conservación Como, da claro, memoria. Claro, o libro máis útil? Funde Castelao. O diccionario. No, dicionario no, tío. Joder, que legado de eso. O Kama Sutra. Pues o Kama Sutra non era mala. Kama Sutra de Castelao. A mí o primeiro que se me ocurriu directamente foi a Biblia, porque como que é un libro que recolle moitas cousas aí. Hai Xa. moitas enseñanzas básicas Bueno, humanas. e a Biblia, según Joao, tío, hasta hai uns siglos era ciencia, non era religión. Bueno, Certo. razón mucho Outros din que é ciencia ficción. E Depende hai un bastante pouco ciencia ficción, con quen hai fales, violencia, claro. hai sexo, hai incestos, hai Hai traición, animales loquísimos. hai animales Sí. loquísimos, hai Sí, en plan, es un castigos librazo. divinos, para realmente a Biblia... Buah, a Biblia está A Biblia está fresca. guapa, eu nunca leí enteira, pero teño Eu leído li o Apocalipsis cachos. de pequeno en plan para facerme aí o... Eu por En plan, yo me lo leí e tal. Eu de pequeno, en plan, tiña unha Biblia na miña habitación, porque ao meu pai lle sobraba sitio, o sea, lle faltaba sitio, e dixo, para a habitación do chaval, que lle pouco. E eu tiña unha Biblia, e un día, pues, empecé de cuando en cuando leía pasajes e tal, e ainda... Bueno, interesante. A esmorga, eu, tío. Es morga, buen moi libro. ben. Buah, Bueno, gústame máis isto que a Biblia, teño que Además, dicilo, eu son un protagonista. Ben, Ah, é verdad, perfecto. o protagonista Sí. Gibran, entonces ya está. Certo. Moi ben, pois salvados, as dúas. Que título tería o capítulo actual da vosa vida? Unha nova esperanza. Hostia. Eu creo que sí. Complicado, tío. Eu ahora mismo síntome bastante... Os meus peidos cheiran a pétalos perfumados. Pois o chamamos así, Pois sí. Sí, Ao final, cada un pode chamarlle como que era o capítulo da súa vida. efectivamente. é que ahora mismo, non sei, como super ben. Estou sempre clean, tío. Eu estou comendo bastante ben tamén últimamente. Pois xa estaría. Xa estaría. Pero bueno, tamén che digo, que hai días así de verduras tamén que...
de aluvia e tal. Estamos nunha biblioteca. Non pasa nada. No, Nesta claro. biblioteca falase de todo, sen problema. Agora teño que pedirvos que poñades unha banda sonora aos vosos capítulos e a vosa vida actual. Home, como dixen Unha Nova Esperanza, pois terei que decir a banda sonora de Star Wars, que é preciosa. E... Maravillosa. Uf, E ti? claro que é super obvio e tal, pero é que a mí Hans Zimmer é que me parece o puto amo, tío. Ben tirado. Pero puto amo increíble. Bueno, aparte calquera capítulo con Zimmer queda como totalmente magnificado, Sí. total. E joder, o que Sí. moita peña non sabe é que Hans Zimmer era o teclista de... Como se chamaba o grupo que cantaba? Video Game the Bueno, non sabía que era Hans Zimmer o teclista, verdad? Pois, Pero... o teclista de Simple Non o Plan sabía, é tampouco. Hans Zimmer. Como se chama ese grupo? Pois Se además son mira, super aprendemos míticos. unha cousa nova. Buah, ou senón unha de Giorgio Moroder tamén. Tamén me molaba bien, Sí, quedaría co primeiro, pero sí, sería a banda hostia. sonora polo día e Giorgio Moroder polo noite. Vale, compro, perfecto. E que personaxe de película vos gustaría interpretar? A mí de interpretar me encantaría interpretar algún super loco, en plan un... Eu se fan a peli do crimen de Paulino Xa empezamos. en Galicia, eu quero ser Paulino, tío. Tío, aparte era de chantada, tío, sabes? O sea, Mira, se ve esta entrevista algún director de cine e te contratan, por Zarauza, favor, son eu Paulino, tío. Sabes que tú podes falar con Zarauza directamente, non Bueno, necesitas. pero aquí queda... xa falaremos de royalties, non obstante, Sí, sí, a ver, perfecto. pero Evidentemente. pareceríame, Zarauza. sí, maravilloso. Eu creo que me cundiría ser algún de, pues, como de múltiple, por ejemplo, de facer 27 Claro, personalidades. así faz moitas pelis, non? Un club Claro, de la pero lucha tendría Un que club ser de la una lucha hostia. tamén, pero claro, aí habría que ser, que serías Edward Norton ou Brad Pitt? Eu creo Edward que Edward Norton, el colgado, Mola máis siempre. ser Edward Norton. Claro, a Sí. mí un personaje de zumbao, en plan de... É que de zumbao mola, o bueno, O de Christian Bale en El Maquinista, o que pasa que aí, claro, o Por esforzo aí sufres físico, como un perro. claro, pero si quitamos o rollo de ser anoréxico e tal, ou... Bueno, non sei. O de, como se chamaba este... Antirrutas salvajes. Tamén. Eso tamén ten que molar bastante, porque aparte eso gravaron por todo o territorio americano e eso tamén ten que molar moito ir por aí. Damos a oportunidade de ter un superpoder. Cal elixides? A superfuerza, sin ningún tipo de dudas. Eu isto xa, é que isto xa, Supergañado. xa o teño no, porque tío, sabes o rollo da superfuerza? Que se eres superfuerte, eres super rápido, porque tes moita fuerza nas piernas, podes saltar que flipas, co cual casi podes volar. Pero podes saltar que flipas, pero volves para baixo. Volves pa E o baixo. ostión que te metes... Non, porque tes superfuerza, en plan, amortiguas igual. Mira, Hulk, tío. É que ninguén quere ser super listo. Todo o mundo quere ser super forte. A ver, si eres superlisto, voar. Que se Podrías- eres super listo, sufres moito, Claro. Certo, sí, pero bueno, a ver. Cando Non sei, máis- resolves moitas cousas. canto Imagínate máis que eres super listo, inteligente tes, non sei, resolves a cura de algún tipo de enfermidade. Eu ou sería invisible. Pero ao final... invisibilidade mola, sí. O sea, ao final o de ser super listo, mira, outro día vi un capítulo de Futurama que en plan que o profesor ten un mono que lle pon un sombrero que lle fai super inteligente. E cando é super inteligente está mazo de triste. Cando é super tonto tamén está triste. Entonces hai como un momento no que o sombrero medio se rompe e se queda en la media, en plan, El estándar. equilibrio. Claro, eso, e aí dice, "Buah, xa non sei moitas cousas que antes sabía e me agobiaban." E entonces, pero sei algunhas cousas. Claro. E eu creo que eso está bien. Moi ben. Superforza, invisibilidade. Sí. Perfecto. E de non ser músicos, a que vos dedicaríades? Tiñades algunha Eu, vocación? cociñeiro. Tío, O sea, tú non churros. sabes de que estás Non falando. sei do que... No, pero digo cociñeiro en plan de I+D, sabes? De estar, Tú falas de diseñador. De esferificar e estas diseñador, cositas. tío, en plan, estar aí... Mierda, me están chamando por teléfono. Non te preocupes. No, o vou a poñer en avión. Non pasa Me nada. está chamando Felipe, además, non sei por qué. Bueno, da igual, xa falaré. Cociñero I+D, en plan, buah, estás aí en casa, pim, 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 pum, pum, pum. Pues me quedó no sé qué, outra vez. Buah, eso sería a hostia. O sea, lo más. A cociña, flipame. É o meu hobby número 1. Pois mira, temos aí un chef en potencia. No, chef no, a mí me mola máis ras. Pero, A papar. Pero gústame tamén o proceso, porque así entendes o que pasa ao final, sabes? Entón aí digo, que cabrón, sabes? Ou que cabrón, ou o que sea.
E ti? Eso está moi ben, eu non sei, un mendigo ou algo así. Non sei se é vocacional. morto de fame, unha cousa así de esas, a verdad. Non sei que sería, en plan, home, a ver, por querer ser, se me ocurren moitas cousas, pero que requerirían de un esforzo tan enorme que non chegaría nunca a nada de eso. Non o sabes. Sí que o sei, claro que o sei, evidentemente. Algo que te Bueno. apasione, joder. Pero que me apasiona xa é o que fago. Xa o fas. En plan, home, non sei, Pois se mira. non fora músico a nivel artístico, pois igual me gustaría actuar tamén. Que pasa. Home, ser actor ten que molar na casa, pero xa é artístico tamén. Claro, tamén é artístico. Se falamos de cousas non artísticas, bueno, se te pos a falar Do que de queiras. eso, ser diseñador de platos tamén pode ser artístico, Sí. Quero dicir, se interpretamos arte como... Si non deportista tamén me molaría ser. Bueno, Puntazo. sí, eu recuperar eso, Sí. en plan... O que pasa é que... Claro. É moi cansado. No, e aos 30 e pico, a ver que faz. Bueno, coño. Bueno, malo si será. che foi ben, aos 30 e pico te jubilas e montas un restaurante. Sí, pero non podes Efectivamente, seguir vas para xogando Qatar. Fútbol, quero dicir, non é como a música Nah, que te podes ir a Kings League ou unha cousa destas. No, joder, pois non podes xogar a final da Champions, sabes? No, eso non, evidentemente. Podes comentar con Ibai Llanos cousas. É como unha pero alternativa. que gracia ten eso, sabes? Claro. A ver, eu por cousa ideal, en plan, eu de pequeno quería ser notario. Pero eso xa eres, Bueno, pero un notario de tal, porque claro, a min de pequeno tiña un tío que Eso estaba... conseguiches, Sí, eso é verdad, aí falaches. De pequeno tiña un tío que estaba estudiando para notario e un día lle preguntei, e que, en que consiste isto? E ele me dixo, firmas papeles e danche un montón de cartos. E eu dixo, joder, lo mío. Perfecto. Sí. Practicarei a firma. Vamos a ver, temos cancións para Diego Tristán, para Abel Caballero, para Yalmiña. Tedes xa en mente a seguinte musa? Pois non, verdad? Temos algunha para este disco? Hai tempo que non falamos de nadie así Po disco que está por concretamente. ou po siguiente? Non sei, en Para- algún o sea, momento falastes en plan de, pois esta persoa merece unha canción. Pues últimamente tampouco demasiado, a verdad, en plan, non... Eu sei dun, pero que é políticamente incorrecto, entón é mellor esperar a que salga o disco siguiente. A ver, porque Non vou a preguntar máis. Descontextualizado parece unha burrada, pero... Non é gracioso. A mí fixo gracia, vai. Cando se escoitei. Algo que É xa... porque é humor negro. Pero que xa existe. É humor negro. Xa, vai, Estou matando o bito. estou entendendo por onde Vale, non sabía que te estaba referindo. Sí, vale, sí, tes razón. Sí, Pero bueno, rápido en contexto non é e tampouco, non pero non é tampouco unha centralización do personaje, é como aparece. Claro, o sea, está... Foi nombrado, como nombrado. cando de Carlos Núñez e tal, sabes, en plan, foi unha mención simpática. Canción favorita para cantar nun karaoke. Tedes? Mira, eu estuve xusto onte Ou fora dun karaoke. A mí me gusta calquera de Estopa, de Café Quijano, tamén me gustan bastante de cantar. E onte estuvimos en un karaoke e canté Ya baila sola porque estou totalmente adicto a esa canción, a de Peso Pluma, sabes? A de Peso Pluma? Sí, con Anda. ela. Bueno, eu... Que sorpresa. A de Peso Pluma? Sí, sorpréndeme que cantaras, sí. Ah, por qué? Non sei. Non sei, non sei. Non tes cara de mexicano. Que lle fago? Pois hai xente que podría opinar o contrario. Pois eu o que canto sempre é Entre dos tierras de Héroes del Silencio. Eso está bien tamén. Que eso, o sea, a grito pelado... Temazo. É o mellor que hai. A verdad, tamén é verdad que algunha de Rafael ou así tamén entra Tamén bastante. Mi gran noche está bastante... tal. Claro, está sempre Ou nas- Yo soy aquel tamén. Casi cualquiera de Rafael. Rafael nunca falla. Sí, vale, Sí. claro. Ademais do colacao, tedes outros vicios confesables? Ir de restaurante. Moi ben. Non é un mal vicio. As cañas bastante así... Eu uso non, por exemplo. Non, sí, é verdad que tú veches unha temporadiña aí, pero tal. Bueno, comer ben en xeral sí que é algo que compartimos saludablemente e a veces non saludablemente. Pero sobre todo con pasión. Sí, Pois sobre- moi ben, bo hábito, claro. Fantástico. A peña, por exemplo, non está acostumbrada a que eso sea un hobby tamén, sabes? Porque dicho, no, un Ah. hobby é ir en moto, tal. Ou xogar ao fútbol e tal. Un hobby é o que disfrutes. Claro. Claro. E ao final, ir en moto é carísimo tamén, sabes? Home, me O sea, cago en Dios, ir a moi- comer de restaurante, tal. E ademais ir en moto é perjudicial para o planeta Tierra. Comer en un restaurante... Fixen Tamén. esta pregunta a un dos convidados do Cancelo e respondeu que lle gustaba ver vídeos de maquillaxe. Quero dicir que cada un ten a súa pedrada particular. Pois Bueno, mira, eu, por exemplo, teño un vicio moi extraño que hasta a min me sorprende a veces, pero son ultra fan
dos vídeos de economía de fútbol. Buah, O sea, tío, eso verdad. me vuelve loco. Eres un enfermo, chaval. Sí, tío. Hay veces que estamos no coche y se pon a Maldini en plan No, para... pero Maldini é máis artístico. Hai algúns que son en plan de solo cuentas e guau, eso me fascina, tío, porque digo eu, guau, sabes, ves como un tren a miles de kilómetros por hora sin frenos a punto de descarrilarse e sabes, e dá unha sensación de velo desde un alto aí a 100 metros en plan, buah, que burrada, tío, o sea, isto é a hostia. Bueno, plan. falando de economía, en plan... O sea, que as cuentas do Barça e todo eso, para min é buah, poesía. Pero eso sí, o fútbol dame exactamente igual, sabes? O sea, non, Bueno. non vexo un partido desde 2008, sabes? Pero as cuentas, buah. Sí, pois é paradoxa total, Sí, Bueno, está ben. Eu estaba pensando ahora que dixes iso de economía que últimamente temos os dous tamén un vicio bastante insalubre con llados fitness que... Pero eso é máis... por las risas e tal, en plan... O sea, ese pavo de economía... Sí. Eu logo tamén hai unha cousa que fago sempre, sobre todo cando estou pola casa e tal, que é que vou facendo beatbox por aí, en plan, estou facendo as miñas cousas e estou en plan... E non, poño a mente en blanco porque solo pienso en... o cual me permite ser moi eficiente. Genial, pues mira, cada un ao seu. E xa para rematar, pensade nunha frase para o voso epitafio. Sei que é un pouco gore rematar así. Non me fui, me Pero- echaron. Non sei, é tarde para pedir outra. Pois ata aquí, grazas de novo por estar con nós. Nada, gracias a vos. Moita sorte no concerto desta noite e agardamos que volvades cando queirades. Tedes aquí a vosa casa. Perfecto. Vale, graciños. Moitas gracias. Grazas.